A todos y a todas, como decía Isabel, o BNG ten as candidaturas xa aprobadas, os estamos presentando aquí a candidatura de Ourense. Temos ademais unha alternativa política para as eleccións do 20 de novembro que pensamos que é a máis útil para o conxunto da sociedade galega e tamén, por suposto, para a sociedade de Ourense, e temos ademais o aval do traballo feito nos últimos 4 anos. Decía que temos unha alternativa útil para o conxunto da sociedade, para os novos, para os traballadores, para os desempregados, para os empresarios, para os emprendedores, para os autónomos, para os pensionistas, en definitiva, para a maioría social desta provincia. Útil para aqueles que non están de acordo cas medidas que Partido Popular e Partido Socialista están pondo en marcha ali nas institucións que gobernan, no Estado e na Xunta de Galiza, para afrontar a crisis. Porque precisamente as medidas que unos e outros defenden e pon en marcha fan pagar as consecuencias da crisis a aqueles máis desfavorecidos, as persoas con máis debilidades, que en absoluto foron os que contribuíron a xenerar a crisis, senón todo o contrario, son os que se están pagando, mentras os que a xeneraron siguen ganando centos de millóns de euros cada ano. Pois para eses, para os que non comparten este tipo de políticas, o apoio ao BNG o 20 de novembro é o apoio máis útil. Igual de útil para aqueles que demandan máis democracia, máis participación na vida pública, máis capacidade de decisión para as persoas. Para eses tamén o apoio ao BNG é o apoio máis útil. E na provincia de Ourense, para todos aqueles que queiran contrarrestar ese poder abafante co que soña o Partido Popular, tamén o apoio ao BNG é o apoio máis útil. Só hai unha posibilidade na provincia de Ourense de que o Partido Popular non incremente a súa representación no Congreso dos Diputados, lle que o BNG a cada representación e por Ourense. Evidentemente, un Partido Socialista en caída libre, máis preocupado por a ver como se colocan nas listas electorais, non é útil para facerlle frente ao PP. O verdadeiramente útil na provincia de Ourense e en Galicia é o apoio ao BNG. Pero ademais somos os máis útiles, e témolo demostrado de sobra nos últimos 4 anos, na defensa dos intereses da nosa provincia. Non houbo ninguna sola iniciativa, non houbo ninguna sola inquietude, ningún solo problema que lle preocupara aos cidadáns de Ourense, ben de xeito individual, ben de xeito colectivo, que non merecera unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego nas Cortes Xerais. Absolutamente todos os problemas, todas as reivindicacións da sociedade de Ourense foron recollidas pro BNG e foron trasladadas semana tras semana, pleno tras pleno, ás Cortes Xerais. E algún éxito acadamos tamén, conseguindo que o Goberno tuvera que impulsar algunhas medidas, levar a cabo algunhas actuacións, que se o BNG non estuvera ali, evidentemente non se tomarían, porque ninguén defende os intereses de Ourense nas Cortes Xerais se non está o BNG. Por tanto, esa triple utilidade é a que nós lle pedimos aos cidadáns de Ourense que o 20 de novembro, antes de exercer o seu dereito a voto, valoren moi de xeito intenso para facer un exercicio do voto absolutamente responsable e que sea beneficioso para o conxunto dos cidadáns. Decía que ademais temos o aval do traballo feito. Partido Popular e Partido Socialista percorrerán agora, igual que o BNG, a nosa provincia en busca de apoios. Seguramente lanzarán moitos compromisos para conseguir eses apoios, pero eses compromisos non ten o aval do traballo feito, porque calquera que seguira a actualidade política nestes 4 anos darase perfectamente conta que só o BNG estuvo permanentemente na defensa dos intereses dos cidadáns desta provincia. Ese é o noso compromiso. Esa é a alternativa que nos presentamos o 20 de novembro e para que pediremos apoio de todos os cidadáns galegos para conseguir que o BNG a cada representación no Congreso e no Senado por a provincia de Ourense. Sin duda, sería un éxito para a nosa organización, pero sería un éxito ainda moito máis grande para esta provincia e para o conxunto dos cidadáns, porque terían a garantía de que nos próximos 4 anos, en momentos de moitas dificultades, iban ter non só unha voz que os defenda, sino unha forza política con capacidade de influir nas decisións que se tomen en Madrid e que nós,
nunca permitiremos que perxudiquen a Galiza, que perxudiquen a Ourense, porque esa é a nosa razón de ser, a única razón de ser e de existir do BNG é defender os intereses de Galiza e os intereses dos conxunto dos galegos e das galegas, sexan da clase social que sexan, sexan mozos, sexan parados, sexan traballadores, sexan mulleres, sexan empresarios, autónomos, emprendedores, nós estamos aquí para defender o conxunto da cidadanía e temos ademais demostrado que o facemos así.